Sí, botando ollo, Moito ollo, pero entendemos que Entroido imos a Fornelos, ao Rosal. Ali fan a tradicional corrida do galo. Arrancamos sobre as 4 da tarde, víamos antes a Alba Lea perfectamente disfrazada e vían que ainda estaban cos preparativos. Non sei se chegaron xa eses burriños ou non, Alba. Agora xa se ve festa. Sí que chegaron aquí a Fornelos, xa agora xa estamos ben vestidos de todo, pero aínda non baixaron ata a estrada principal, que será onde se faga ese desfile. Iso sí, mirade xa como cambiou a cousiña, xa hai ambiente agora sí de luns de Entroido, día grande aquí en Fornelos, e os burriños de verdade non os temos aínda, pero sí que temos algúns como este que está aquí, que son burriños de mentira, que tamén se utilizan para facer esa tirada das potas, a ver en cal vai estar ese galo. Vente por aquí, Iago máis Miguel, porque os burros non chegaron aínda, pero sí chegou outro transporte para facer esta actividade, que son as bicicletas. Sí. Pero como facedes isto? Porque esa é a cordiña, aí a ver se pode ensinar ao noso compañeiro Sito, na que se van a colgar as potas, iso vais a subir, tú como faz para darlle? Eu subo aquí e con isto doulle. Con este pau de madeira vas llenando, pero conduces ti? No, conduce el. Conduce Miguel. Miguel, levas moito peso, Bueno, eu coloco así e non se move. El como se sube? Podenos facer unha demostración? Sí. A ver, vale, Miguel vai conducindo, entonces Iago colocaríase na parte de atrás para intentar romper esa pota. E como lle das agora? Pero estades en movimento? No, parados. Ah, así sería, vale. Isto é un ensaio do que imos a ver esta tarde nos minutiños, en bicicletas, en burriños de verdade que chegarán, e en burriños de mentira. Hola a todos, que tal? Hola. Vos ides participar? Sí. Pero en donde vos subides? Aquí nesto? Sí. E non estades un poquinho nerviosos? Poderá comigo tamén, a ver. Sí. Cantos anos levades participando? Este é o primeiro. É o teu primeiro? Cantos anos tes? 10. Pero aquí eu escoitei que poden participar homes, mulleres, pequenos cativos, avós, todo o mundo, por aquí, é certo? Sí? Que sexa. E estades nerviosiñas? Sí, un pouco, a primeira vez. Contades de darlle esa pota? Esperemos que sí. Donde estará o galo? Deronvos algunha pista? O meu galo xa desde fai anos que non está. No, pero claro, porque cambiaron o galo de verdade por un galo de plástico, de trapo, non? Con confeti, o curso, Pero non sabedes en cal está? Non. Ai, pois teremos que descubrilo. Unos minutiños, compañeiros. Pedimos paso para ver xa os burriños en acción. Mentras tanto, quedamos cos burriños de mentira e cas bicicletas. A ver que vai pasar esta tarde. A ver se conseguimos descubrir onde está ese galo de trapo, en que pota está. Veremoslo máis tarde. Confiamos en ti, Alba, que disfrace, Guapa vai disfrazada. Hai xente que se disfraza e vai guapo. Sí, claro. Eu non son deses. A mí Pero non me pasa. Alba Lea, dende logo que sí. Bueno, insistimos, liñas abertas